Pois, dende En Marea, temos claro que a realidade laboral das mulleres galegas merece paralizar o país. Eso seguramente é algo que se vai a facer este 8 de marzo, dado o éxito da mobilización de onte. E nós o que traemos a este pleno é unha necesidade urxente. E é urxente que a Xunta actúe xa contra a fenda salarial de xénero no país, pero debe facelo tamén nunha política, no marco dunha política urxente de incremento dos salarios galegos, que son dos máis baixos do Estado. Algúns datos son arrepiantes, non? O 30% da poboación asalariada galega percibiu o salario mínimo interprofesional ou menos en 2016. E os salarios galegos están, como dicía, un 0,5 por debaixo do ano 2009. Son dos máis baixos do Estado e perderon poder adquisitivo durante a crise. E coa fenda salarial, normalmente temos en conta a diferencia de salario que teñen as mulleres a respecto dos homes. En ese sentido, estaría nun 22,3% esa fenda en Galiza. Pero queremos darlle unha volta de perspectiva. O que cobran as mulleres galegas menos que os homes en 2016 son 4.513 euros. Aí está a fenda salarial, 22,3%. Pero que sucede se temos en conta o salario femenino? Canta porcentaxe dese salario femenino deberíamos incrementar as mulleres para igualarnos ao salario masculino? Entón, nese sentido, a fenda quedaría nun 28,6%. Eso sería, de media, o que habería que elevar os salarios galegos das mulleres para equiparalos aos dos homes. A crise é evidente que serviu para reducir tanto o peso dos salarios galegos no conxunto da economía. Tiñamos os datos últimamente de 2017, polo cal no conxunto da economía galega os salarios pasaron a representar só un 42,4% fronte a un 47,7% das rendas empresariais, pero ademais de reducir o conxunto do peso dos salarios, o que fixo foi afondar a fenda salarial últimamente. Que sucedeu nos primeiros anos da crise? A perda salarial dos homes, sobre todo en actividades como a industria, que está moi ben pagada, esa perda de empregos industriais derivou en que se reducira a fenda salarial. Que sucedeu dende 2014? Recupérase a economía a nivel macroeconómico, pero a fenda salarial volve a aumentar. Aí temos a recuperación, non chega nin a mocidade, que perdeu tremendamente poboación activa, nin as mulleres, porque a fenda salarial dende 2014 está a aumentar. Nese sentido, en Marea, neste pleno, traemos unha serie de medidas que son soamente que teñen que ver con actuar no eido dos salarios, porque para rematar coa fenda salarial, como sabedes, teríamos que actuar a nivel estrutural, xa que estamos ante unha cuestión estrutural. Para chegar a cobrar menos que os homes en conxunto, quere decir que a muller padece unha taxa de temporalidade maior, que a muller está nos empregos menos remunerados, que é maioritaria no sector servizos. Por exemplo, 9 de cada 10 asalariadas galegas están no sector servizos, que é o que menos salarios ten, que a muller ocupa máis tempo no traballo reproductivo e nas tarefas do fogar, e que, ademais, a maternidade é unha evidencia que penaliza na carreira laboral. Isto é intolerable porque, se vemos a fenda salarial por idades, vemos que, en canto a muller galega, que de media accede á maternidade en torno aos 32 anos, unha vez pasada esa barreira, a fenda salarial aumenta. Isto é moi gráfico e parécenos terrible, porque a conxunción da caída de taxa de emprego entre menores de 35 anos, xunto con esta penalización da maternidade, unido ao feito de que a mocidade galega con baixos salarios e baixa taxa de actividade non pode emanciparse ata pasados un poucos 30 anos, toda esta conxunción cremos que explica en parte ese chamado debalo demográfico galego, que para nós é implosión, auténtica implosión demográfica. Non é tolerable que a maternidade penalice laboralmente. En este sentido, algunhas das nosas medidas, que son estruturais, teñen que ver con esta cuestión. Quere decir que necesitamos servizos de conciliación garantizados polos poderes públicos, pero tamén unha socialización dos cuidados e unha corresponsabilidade dos mesmos, o que quere decir que deben ter iguales deberes e iguales dereitos homes e mulleres no cuidado de fillas e fillos. Trátase dun cambio social. Así que, En Marea, neste pleno, o que imos facer é propoñer unha serie de medidas que teñen que ver coa cuestión específica dos salarios. En primeiro lugar, pois, como dicía, sendo dos máis baixos do Estado e, ademais, sendo peores para as mulleres, propoñemos retomar un acordo que En Marea acadou por unanimidade no Parlamento galego a finais de 2016, que se trata de convocar, dende o Consello Galego de Relacións Laborais, a unha mesa polo emprego, unha mesa que concite os sindicatos máis representativos e a patronal, para
acadar acordos que eleven os salarios galegos. É intolerable o nivel de precariedade dos salarios galegos, é intolerable que a Xunta, logo de xa pasado máis de ano e medio, que a Xunta non impulsara este acordo, porque é intolerable na medida en que a fenda salarial de xénero aumentou, o que denunciábamos a final de 2016 agravouse e non vimos que houbera ningún avance nese sentido. Por outra parte, tamén propoñemos que se dote a ese Consello Galego de Relacións Laborais de fondos suficientes para facer un estudio a fondo. O último estudio a fondo que hai deste organismo de 2007, estamos en 2018, compre actualizar ese estudo. A primeira necesidade, a primeira cuestión que hai que facer para abordar un problema é coñecelo a fondo. Tamén apostamos por apoio técnico a plans de igualdade nas empresas, xa que é intolerable tamén que a maioría de empresas non cumpran coa lei de igualdade. Había un estudio que falaba de que apenas un 10% das mesmas tiñan plans de igualdade conforme a lei. Tamén propoñemos, por suposto, plans específicos de emprego feminino e decimos con especial incidencia no sector textil, porque é un sector feminizado e foi castigado por eres e deslocalizacións últimamente e con convenios colectivos estancados por baixo dos 1.000 euros. Tamén na industria, porque é un dos sectores con maior fenda salarial e con pouca presenza feminina, ou no medio rural e no mar, nos que a fenda salarial no medio rural e na agricultura chega ata o 30%. Por iso compren plans específicos de emprego feminino. Tamén máis inspección. Hai que loitar contra a discriminación laboral pola maternidade, a cuestión que consideramos intolerable que se penalice a maternidade na carreira laboral, e tamén, por suposto, deter os recortes no estado do benestar, porque que significou retirar fondos de sanidade, de educación, de prestacións sociais? Significou que moitas mulleres tiveron que asumir de novo ese rol de coidados que nunca abandonaron, e isto é moi gráfico, por exemplo, na cuestión de que o Estado retirase o pago das cotizacións sociais ás persoas coidadoras de dependentes no ámbito familiar. Isto supuxo que as mulleres siguen coidando a estas persoas dependentes, pero sen cotizar a Seguridade Social. Tamén propoñemos, por suposto, aumentar o cadro de persoal nos centros de traballo da Consellería de Política Social, que é das máis feminizadas, incluído o Consorcio Galego de Igualdade e Benestar. O recorte dos dereitos dos empregados e empregadas públicas durante a crise supuxo un aumento da taxa de accidentabilidade laboral. Moita dela ten que ver co sobreesforzo, é intolerable e afecta, sobre todo, a mulleres. En fin, tamén propoñemos que o Parlamento Galego renove o seu compromiso cunha lei de igualdade retributiva no Estado, que, como sabedes, tamén en Marea levou adiante no Congreso esa proposta de lei, e tamén, por suposto, derogar as reformas laborais, porque, como dicíamos, a fenda salarial de xénero no país non se entende sen ver ese contexto xeral de precariedade dos salarios galegos. E, finalmente, un apunte respecto da situación das mulleres pensionistas galegas. É intolerable a fenda de xénero nas pensións, se temos en conta que xa as pensións do noso país son das máis baixas do Estado e que un 63% están no limiar da pobreza, un 63%, a situación é dramática nas mulleres, porque a fenda salarial a partir dos 65 anos case acada o 50%, porque a caída dos ingresos é brutal, por esa realidade de traballos precarios e pouca carreira con cotizacións. E así podemos calcular que a fenda de xénero nas pensións se sitúa nun 36,8%, no caso das pensións galegas na pensión media. Isto é intolerable, está xerando das mulleres máis pobres do Estado e consideramos que tanto a Xunta como o Goberno Central deben garantir as persoas que non cheguen a ese nivel mínimo de ingresos, deben garantir que así o fagan. E isto no marco, evidentemente, dunha política xeral que recupere o carácter público das pensións, que non poña en risco ese sistema público de pensións como parece que pretende o Partido Popular e os poderes económicos que nos están levando a un sistema privado de fondos de pensións. Sí, o que sucede é que a fenda salarial xeralmente vai pola vía indirecta, polo feito de que as mulleres estemos en traballos perpagados, teñamos unha taxa de actividade menor. Si é certo que persiste aínda unha discriminación salarial directa. As mulleres e homes non cobran distinto, non teñen un salario base distinto polo mismo traballo, pero si nas horas extraordinarias. Os homes poden acceder a máis horas extraordinarias por esa situación de que coidan menos na casa, ou nos complementos salariais que a veces son arbitrarios. En ese sentido, si axudaría a transparencia nos salarios das empresas. É unha medida que tamén os sindicatos propoñen. Pero hai que ter en conta que con isto non remataría a fenda salarial, porque ten que ver con
cuestións estructurais que levan a que a muller non este plenamente incorporada en igualdade de condicións co home no mercado laboral. Pero sí, por exemplo, a fenda das horas extraordinarias, segundo un informe da UGT, situábase no 78,8%. É moi gráfico. Isto ten que ver, dicía, con esa cuestión estructural de que as mulleres non poden acceder a pedir máis, facer xornadas con horas extraordinarias. Eso sí é algo que resolvería a transparencia nos salarios. Quero dicir que esta lei de igualdade salarial que vostedes expoñen, en que consistiría? Pois ten que ver fundamentalmente con, dentro do marco que hai, tanto transparencia nas empresas en canto a salarios, pero tamén sanción se non se cumple a lei e tamén en incentivos a aquelas empresas que sí que evidentemente aposten por plans de igualdade, como dicimos nós, apoio técnico a plans de igualdade.